con as vosas palmas, vamos a seguir o ritmo. Vale? A polca chega a Latinoamérica a finais do século XIX e en Latinoamérica estábamos esclavos africanos que pouco a pouco empezaron a ser libres e empezaron a impoñer a súa forma de bailar. E os africanos teñen uns movimentos de cadera que nós non temos os europeos. Vos vedes as danzas en Europa e sí, todo o mundo, pois, moito traballo coas mans e tal, pero a columna vertebral sempre está rígida. En cambio, en Latinoamérica vemos de pronto aparece todo isto que ven de África. Entón, de pronto, esa polca europea, pouco a pouco en Latinoamérica, pasou de ser polca, por exemplo, en Brasil, a ser maxixe. O maxixe foi un ritmo a principios do século XX, e de pronto, nun pé, aparte, digamos, ese swing, ¿no? ese jugueteo, no outro pé europeo, por si acaso, que non sea demasiado evidente, ¿no? Eso se chamaba maxixe. E despois, curiosamente, cando Brasil xa se fai independente de Portugal e de Europa, xa nace o samba, que son dous pés, entón xa puramente africano. Mirade un exemplo, isto é un ritmo xa brasileiro, xa pasado completamente polo sistema africano.